Cando hai un ano celebrábamos o Día da Endometriose confinadas, pensábamos que estábamos a vivir uns días excepcionais, que non se volverán a repetir. Pouco a pouco, a Covid-19 instalouse entre nós, e aínda que a chegada das vacinas abriu unha porta á esperanza, vemos que a saída a esta situación vaise prolongar e que os seus efectos sobre as doentes crónicas en xeral e sobre as mulleres con endometriose en particular vai ser unha longa sombra que atravese varios anos. Era obvio e indiscutible que había que concentrar medios para atallar a situación creada por unha doenza altamente contagiosa, para impedir un colapso total da nosa sanidade. Fomos conscientes e compasivas. O panorama do día despois desta batalla non vai ser alentador. E máis alá dos profesionais que estivemos pelexando en primeira liña, alguén debería estar pensando no día despois. A endometriose é unha doenza crónica, hormonodependente, inflamatoria, que cursa con moita dor que ás veces cronifica e que nos estadios máis avanzados pode ter unha deriva incapacitante. Suspendidas moitas das consultas presenciais, adiadas probas necesarias, conseladas as listas de espera das operacións programadas, como será o día a día das máis de 60.000 galegas que temos endometriose? Na actual situación, ese tempo medio de espera no diagnóstico da endometriosis que os organismos situaban en 8 anos de media ata onde se disparará, na actual situación, con canto retraso se comenzará a administrar ás doentes os tratamentos que poden ralentizar o avance da doenza? Na actual situación, que posibilidades ten unha muller con endometriosis de ter acceso a unha medicina que aborde os seus problemas dun xeito multidisciplinar? Cantas veces se derivarán as doentes con dor a unidades de dor especializadas? Cando van a analizar urólogos, ciruxáns de dixestivo, psicólogos, fisioterapeutas a súa situación física e psicolóxica? Vivir con dor é algo ao que unha persoa non pode nin debe acostumarse. Vivir con dor e sen asistencia médica xeitada é algo que a sociedade non debe tolerar. Precisamos que as nosas demandas volvan á mesa, na que se toman as decisións de como estructurar servizos, que protocolos se deben actualizar e que campañas novas se deben emprender. Os interlocutores están desaparecidos neste momento. Dende a creación de Querendo, alá contra finais do 2014 ata aquí, non foron poucos os pasos adiante que se foron dando. Hoxe, algúns están máis consolidados e outros precisan novos folgos. A consulta específica de endometriose existente no Álvaro Cunqueiro, en Vigo, foronse sumando as de Ourense, a Coruña, Ferrol e no último mes a de Santiago de Compostela. Aínda queda unha ampla zona do territorio sen ter acceso a esas consultas. Son logros en proceso de consolidación, nunca definitivamente consolidados, porque son moitas as mulleres que non chegan a estas consultas ou chegan demasiado tarde. Nada se avanzou, sen embargo, na creación dunha unidade multidisciplinar de endometriose de referencia dentro do territorio galego. No presente ano, 2021, a consulta específica do Álvaro Cunqueiro en Vigo celebrará xa 10 anos en funcionamento. Hai que dar novos pasos, o que foi no seu día un avance pasará a formar parte dun modelo caduco. Pero se algo nos trouxe de boa esta pandemia é que situou diante dos ollos de todos e todas a importancia da investigación. De súpeto, toda a sociedade foi consciente de que investir en investigación, ademais de ser palabras que comezan igual, son interdependentes. Investir en sanidade sen investigación previa son cartos perdidos. E investigar sen investir non é posible. Cando en 2015 as nosas demandas foron atendidas no Parlamento de Galicia, nunha moción aprobada polos 3 partidos que hoxe conforman a Cámara Autonómica. Esta moción poñía o acento tamén na necesidade da investigación sobre a endometriose. Pasados case 6 anos, ningún só euro público foi a investigación sobre a endometriose. Nada coñecemos sobre a nosa doenza, non coñecemos a orixe, non temos marcadores que sirvan para o diagnóstico. E a día de hoxe, os tratamentos nin son específicos para esta doenza, nin conseguen atallar debidamente a súa progresión. Por iso, hoxe máis que nunca, demandamos investigación.
polas máis de 60.000 mulleres con endometriose que hai na Galiza. Todas estamos a agardar unha resposta á nosa doenza para poder seguir cas nosas vidas. Levantemos as mans pola endometriose.